Bo día a todos e a todas, veciños e veciñas que seguramente nos estean vendo a través da canle de YouTube. Decirvos que habitualmente a través desa canle nos ven aproximadamente 30 persoas. Esa está establecida esa media de persoas que nos escoitan. E nas sesións presenciais suele haber unha media de 5 persoas. Isto ven a colación das declaracións feitas estes días por parte da oposición, dicindo que este goberno non exerce a transparencia á hora de emitir ou de facer posible os plenos polas tardes. Decirvos que esta alcaldesa ten competencia para convocar os plenos extraordinarios, mesmo así, sempre que sexa posible, serán convocados pola tarde, tal e como recolle, ademais, ese acordo. Acordouse en sesión plenaria celebrar os plenos extraordinarios pola tarde, pero no debate quedou ben claro que sempre que fose posible, posto que isto é unha competencia de alcaldía. Unha vez saudados, decirvos, como podedes observar a través das cámaras, que de novo o Partido Popular, o PSOE e o Grupo Mixto BNG non asistiron a esta segunda sesión plenaria, incumplindo o regulamento orgánico municipal, que nesta segunda convocatoria se convoca de xeito automático, segundo o disposto no artigo 90 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado polo Real Decreto 2568/1986, do 28 de novembro, e no artigo 35.7 do Regulamento Orgánico Municipal. Polo tanto, os membros da corporación do Partido Popular, PSOE, BNG, Grupo Mixto BNG, están incumplindo o Regulamento Orgánico Municipal. Unha lástima porque detrás desta situación, deste segundo plantón ao goberno, ademais dunha falta de respeto non só ao equipo de goberno, senón sobre todo a veciñanza, ocúltase a falla de xestión por parte da oposición e de responsabilidade a hora de querer aprobar o REC, o recoñecemento extrajudicial de crédito, as empresas proveedoras e os autónomos e autónomas que surten e sirven e proveen de servicios ao noso concello. Como digo, esta situación o que vai levar a que eses proveedores que levan agardando máis de un ano a cobrar se retrase ese pago pois aproximadamente 30 días máis pola xestión que hai que facer unha vez aprobado e sin ter garantías de que os membros da oposición que irán realizar esa aprobación. Eu realmente, como alcaldesa, sinto moito por esas empresas proveedoras que se levan achegado estes días polo Concello, levan falado con nós e teñen realmente premura de que se lle realice ese pago. Os servicios foron prestados, hai liquidez para pagarlles, pero a non presentación da oposición neste pleno fai que ese trámite non se poida levar adiante. Unha lástima e apelo de novo á responsabilidade polo que foron elixidos cada un dos concelleiros e concelleiras que forman parte da oposición do noso Concello. Nos seguiremos traballando e agardamos que no vindeiro pleno, que se celebrará o 29 de febreiro en sesión ordinaria, teñan a ben aprobar este recoñecemento de crédito que, como digo, xa tarda e por culpa desta situación retrasarase un mes mínimo o cobro por parte dos proveedores. Bos días e boa xornada a todos e a todas. Gracias.